Os ritmos tradicionais volverán encher de música a Praza da Porta do Sol de Ribeira coa terceira edición da Noite Tradi, que se celebrará o 11 de xullo a partir das 10 da noite. Veremos a apostar, en este caso, pola música tradicional, tamén con un toque moderno, e será o 11 de xullo ás 10 da noite na Praza do Porto do Sol. Como é habitual, abrirá o programa o grupo local Bailadela, acompañado das 7 linguas da Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño. O primeiro grupo que presentará a edición é precisamente o anfitrión. Empezaremos cos cativos, seguirá unha pequena mostra do grupo xuvenil, esa para remate tamén unha pequena actuación do grupo de maiores, acompañado polo grupo colaborador de sempre, 7 linguas. Serán dúas as formacións convidadas, os galegos Unto Bello e o grupo de La Meseta, procedente de Castela e León, que fusiona música electrónica con sons tradicionais. O primeiro dos grupos de sobra conocido en Galicia é Unto Bello, un grupo que nace das recollidas de música tradicional galego, un grupo de rapaces moi novos, están nos 20 e poucos, acaban de encher a Capitol con 800 entradas vendidas, tamén a Pousada en Boiro, e van a facer parada en Ribeira presentándose un novo disco Inmaterial, o novo e primeiro disco Inmaterial. Eu creo que é un grupo que ninguén se debe perder, son unha maravilla, o sea, son unha pasada e creo que están facendo moi bo camiño. Despois temos o segundo grupo, que é un grupo de Valladolid, porque quixemos abrir este ano un pouquiño horizontes e ver un pouco como se fai tradicional tamén en outro lado. Este grupo é de La Meseta, que están tamén agora en moitos festivales de música electrónica e de música tradicional, porque encaixan nos dous, son tamén unha pasada. O que fan é misturar música electrónica e música urbana, con voces, percusións típicas do folclore da súa terra, de Valladolid. Os que se acheguen a participar neste festival poderán disfrutar de 3 maneiras diferentes de facer folclore, onde a orixe son as recollidas.